Gustavo e María Luisa viven no seu espectacular ático do centro de Pontevedra, unha vivenda moi moderna e diáfana onde ten cabida a compostaxe que se está a promover na provincia a través do Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra. Eles mesmos nos explicaron de que xeito. Bueno, este é un composteiro xa que está un pouco usado, leva moitos anos, aquí levamos vivindo 11 anos, pero xa o tiñamos nunha casa da aldea. Entón, cando compramos aquí, viñemos a vivir para aquí, trouxémolo para aquí, ¿no? Está un pouco estropeado. E un pouco de andar por casa. Eu sempre mirando en internet, antes de que viñera esta novedade de facer os composteiros, xa o tiñamos. E o composteiro que vai é fundamentalmente dúas cousas, fundamentalmente todos os restos da horta. Aquí como hai herba, incluso de cortar a herba, de os restos de cortar estas, de quitar as malas herbas, de sacar as verduras e as follas que sobran e todo eso. Estes pontevedreses decidiron utilizar este método por unha cuestión ecolóxica, tal e como apunta Gustavo. Tendo estas posibilidades que pode ter, eu creo que calqueira, de ter un par de macetas, un par de bancales pequenos con unos tomateiros ou con unas leitugas, pódelas alimentar co compost que ti fas dos teus propios restos e non o tiras a bolsa ou a contenedor verde, que é unha pena. O composteiro de terraza é unha modalidade de compostaxe que se está a impulsar dentro do Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra e que lle permita aos responsables da instalación obter durante dúas ou tres veces o ano o compost co que despois poden nutrir a terra da súa terraza e tamén a do seu horto urbán. E ven todo para aquí, bótase a composteira xunto con todos os restos de, que te decía, de cortar a herba, de cortar as herbas, de cortar as verduras, de cortar todo o que produzca isto. E aí únicamente que botalo en capas, remexelo de vez en cando, e pouco máis, e pouco máis. E despois a esperar a que salga o compost dentro de 3-4 meses por abaixo. Abandonamos a azotea e dirixímonos á cociña onde María Luisa está a preparar a comida e onde nos explica que tipo de restos orgánicos separa e o xeito en que o fai para proceder a leválos ao composteiro. O único que hai que tener en conta é que na composteira non podemos botar o produto entero de todo, porque o que queremos é que se descompoña. Así que axudamos un pouco simplemente cortando o que vamos a botar aí, nada máis. É o único que temos que ter en conta, que a veces hai que estar un pouco enriba do rapaz, que pois a monda do plátano bota tal e como a remata de sacar do froito, vale? Pero é simplemente eso. Nos botamos todo o que é orgánico, botámolo aquí, nada máis. E o demais, pois nos botamos todo o que é orgánico. É dicir, se eu corto un tallo dunha verdura porque non a vou botar na perola a cocer, iso vai a composteira. Se abro un ovo para facer unha tortilla, iso vai a composteira. Se sobra algunha cousa que sea de produto orgánico, da comida, restos de peixe ou de carne, iso vai a composteira. Se queda fariña porque rebocei un peixe, vai a composteira. Se facemos unha infusión, quedan as herbas, e despois de, cando me vou beber agua, o demais tiro, pois vai a composteira. É dicir, todo o que é de orixe orgánico vai aí, non, as cáscaras dos cacahuetes, todo. Non é ningún problema, simplemente tens que recordar que vai aí, en vez de ir a outra. En vez de abrir ese canxón, nos levantamos esta tapa, e daqui vai para arriba, para non ser super sincero. Unha labor moi reconfortante para esta cidadá comprometida co medio ambiente. Para min é unha liberación que todo isto non forme parte da basura que hai que tirar abaixo na calle. Para min é máis cómodo, para nós, botalo aquí e metelo na composteira. Eso sigue o seu proceso, así que arriba nós non nos cheira tampouco, é que non cheira nada, ainda que te arrimes ali no gran. Bueno, é unha maneira de que sintas que o que estás facendo non queda tirado na calle, vale? Sino que vai outra vez á terra. Colaborando coa iniciativa do Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra en calquera das súas versións, con composteiros de terraza, de horta ou centros comunitarios, axudaríase a cumprir cos obxectivos marcados pola normativa europea para o 2020.